sabedes que hoxe está vendo unha reunión do Consello de Ministros onde se prevén adoptar toda unha serie de medidas que conteñen o que é ese chamado plan de resposta económica á guerra, a esa guerra na que nos meteron, a esa guerra na que pretenden seguir apostando na apoloxía do belicismo e do militarismo e queren aproveitar para tamén justificar o que xa era unha carestía da vida que viñamos vivindo nos últimos meses e donde precisamente con máis políticas neoliberais pretenden acometer. Nos na semana pasada fixemos unha batería de propostas para precisamente, como di o lema desta convocatoria, contra a pobreza, políticas públicas e salarios dignos. Esas seis medidas fundamentales que pedimos para que se abarate o precio da electricidade, para que se garanta o poder adquisitivo dos salarios, para que os ERTEs non volvan ser de novo unha oportunidade para que a patronal empeore as nosas condicións de traballo, para que o poder adquisitivo dos salarios, incrementando o salario mínimo interprofesional, garantindo as cláusulas de revisión salarial, sexan unha realidade, ou como tamén para que se dé unha solución, como están dando noutros estados europeos, para que o precio do combustible, en tanto non se establecen os precios dos mercados, fagan o posible para que non teña un custe o combustible, o gasoil ou a gasolina, maior do que tiña o 24 de febreiro. Nos vimos denunciando que se queira seguir incrementando precisamente os cartos públicos para favorecer que o capital afronte esta situación crítica que estamos a viver. O que necesitamos é unha intervención pública da economía real que precisamente frene estes altos prezos, especialmente da electricidade. Queremos tamén deixar claro que non estamos dispostos a que nos fagan creer que estas son as únicas políticas posibles.